A todos, espero que vos encontredes perfectamente en este xa casi semana de reclusión nas nosas casas. Pídovos o máximo esforzo e colaboración en este fin de semana, no que inda que non tuvemos reunión, pois a verdade é que estamos traballando en cousas que considero moi interesantes para poñer en marcha canto antes, un plan de voluntariado para poder facer mascarillas de tipo casero, no cual estamos traballando con algún xa eses voluntarios. Por outra parte, temos habilitado o que é o albergue da Casa da Xuventude para a necesidade de algún sin techo, no que estamos traballando basicamente pois estas personas con problemas de drogodependencia que se encontran na calle. Esperamos ter solución. Agora vou a ver como está funcionando o mercadillo. Dixéronme que ben, que en estes momentos se están repartindo o que son guantes, que hai os carteles indicativos prácticamente en todos os postos, que se está coidando de que non haxa moita xente e que os postos están separados, pero bueno, o mellor sempre é un comprobalo de primeira man. E tamén me vou a reunir en poucos minutos pois cos responsables da Brilat, que tamén temos aquí en Ribeira. E agradecemos unha vez máis o esforzo que está facendo o Exército, as forzas de orden público. E nada, queridos amigos, simplemente desexarvos eso, que teñades unha estancia o mellor posible nas vosos domicilios, que fagades un esfuerzo moi grande para compensar a eses pouquiños que todavía non están concienciados do peligroso momento no que estamos vivindo, e no que o importante para solucionalo e para pasalo canto antes somos todos e cada un de nós. A todos un abrazo e Ribeira adiante, vámolo conseguir.